Dámosvos a benvida a este Physics Flip Lab, o laboratorio invertido de física. Neste vídeo explicaremos a práctica das lentes delgadas, que é motivo de avaliación ao rematar segundo de bacharelato, nas probas de selectividade, actualmente denominadas ABAU, Avaliación do bacharelato para o acceso á universidade. Neste primeiro vídeo exporemos os obxectivos da práctica, falaremos do fundamento teórico detrás dela e do procedemento experimental que debedes levar a cabo no laboratorio. O obxectivo desta práctica é comprobar a formación de imaxes dunha lente converxente e proceder ao cálculo da distancia focal da dita lente. Unha lente, como a que teño na miña man, é un dispositivo óptico formado por un material homoxéneo isótropo, é dicir, que transmite igualmente en todas as direccións e transparente, limitado por dúas superficies, cuxa función é facer converxer ou diverxer a luz. A lente pode estar formada por dúas superficies curvas ou por unha curva e outra plana, como neste caso. A lente que teño na miña man ten unha cara plana e outra curva, como podedes ver. Cando o grosor da lente no eixe óptico, é dicir, no centro da lente, é desprezable contra o radio de curvatura das dúas caras, fálase de lentes desgadas, nas cales se pode considerar que a distancia dende o centro óptico da lente no canto de tomala dende o vértice. Ademais, nas lentes delgadas é aplicable a aproximación paraxial ou de ángulos pequenos, que se emprega cando o tamaño do obxecto é pequeno comparado co tamaño da lente, e os raios dende o obxecto sepáranse pouco do eixe óptico. Se os raios son paraxiais, pódense empregar as ecuacións simplificadas das lentes delgadas que veremos máis adiante, e a imaxe é única. En caso contrario, fórmase unha imaxe difusa como a que se mostra nesta figura. Segundo a súa forma, as lentes poden dividirse en lentes converxentes ou diverxentes. As lentes converxentes son máis grosas no centro que nos extremos. Nas lentes diverxentes son máis delgadas na parte central que nos extremos, tal como se mostra na figura. A continuación, podedes observar algúns dos tipos de lentes que existen e a súa denominación. Segundo o valor dos radios das caras, poden ser biconvexas, planoconvexas, menisco-convexas, bicóncavas, planocóncavas e menisco-diverxentes. As lentes que estou a suxeitar son de dous tipos. Esta é planoconverxente ou planoconvexa e esta é planodiverxente ou planocóncava. As lentes converxentes represéntanse esquematicamente cunha liña con dúas puntas de frecha nos extremos. As lentes diverxentes represéntanse por unha liña recta acabada en dúas puntas de frecha pero invertidas. Indicaremos brevemente os elementos que compoñen unha lente. Centros de curvatura. Son os centros xeométricos das superficies curvas que limitan as lentes. Eixo principal é a liña imaxinaria que une os centros de curvatura, é dicir, que pasa polo centro óptico e os focos. Eixo secundario son todas as rectas que pasan polo centro óptico. Centro óptico é o punto de intersección da lente co eixo principal. Foco ou punto focal é o punto do eixo principal por onde pasan os raios refractados da lente, que proveñen dos raios paralelos ao eixe principal. As lentes delgadas posúen dous puntos focais, o foco obxecto e o foco imaxe, simétricamente situados a ambos lados da lente delgada e á mesma distancia, que é a distancia focal. No caso da lente converxente o foco imaxe está situado á dereita da lente e, de acordo ao convenio de signos das normas DIN, do que falaremos máis adiante, a distancia focal imaxe é positiva. Todos os raios que inciden paralelos ao eixe óptico converxen no foco imaxe. Pola contra, todos os raios que se emiten dende o foco obxecto propáganse paralelamente ao eixo unha vez que atravesan a lente converxente. No caso das lentes diverxentes, os focos obxecto e imaxe son focos virtuais xa que os raios diverxen unha vez que atravesan a lente, e son as súas prolongacións as que converxen. O foco imaxe, F2, sitúase á esquerda da lente diverxente á mesma distancia da lente que o foco obxecto F1, que se atopa á dereita. A distancia focal obxecto e a distancia focal imaxe. É a distancia entre o respectivo foco e o centro óptico da lente. Ambas distancias son iguais e de signo contrario segundo o criterio de signos da norma DIN. A continuación veremos as regras de construción de imaxes nas lentes delgadas. Para determinar graficamente, mediante un diagrama de raios, a posición e o tamaño da imaxe formada por unha lente delgada, basta debuxar dous raios cuxa traxectoria sexa coñecido e que converxan nun punto, que será o punto de corte de ámbolos dous raios tras refractarse na lente. De todos os raios que converxen nun punto da imaxe, existen tres cuxa traxectoria é facilmente predicible. Os devanditos raios, que reciben o nome de raios principais, saen da parte superior do obxecto e son: raio paralelo é un raio que chega paralelo ao eixe óptico da lente e pasa ao saír dela polo foco imaxe. Raio radial ou central é un raio que pasa polo centro óptico da lente e que, polo tanto, non experimenta ningunha desviación. Raio focal é un raio que pasa polo foco obxecto, se refracta na lente e finalmente emerxe paralelo ao eixe óptico. Seguidamente indicaremos os tipos de imaxes segundo a posición do obxecto. O comportamento das lentes depende de que sexan converxentes ou diverxentes e, ademais, da localización do obxecto con respecto a elas. Imos estudar seis casos distintos, cinco casos de lentes converxentes e un caso de lentes diverxentes, que se reflicten na seguinte animación. En primeiro lugar comezaremos coas lentes converxentes. Cando un obxecto colócase a maior distancia que dúas veces a distancia focal, é dicir, S maior que 2f, a imaxe que se forma é real, invertida e de menor tamaño que o obxecto, cumprindo a distancia da imaxe á lente S' a seguinte relación: F' menor que S' menor que 2f'. Un obxecto situado xusto nunha distancia igual a dúas veces a distancia focal, é dicir, S igual a 2f, forma unha imaxe que é real, invertida e de igual tamaño que o obxecto, cumprindo a distancia S' da imaxe á lente a seguinte relación: S igual a 2f'. Se o obxecto situado a unha distancia atópase entre dúas veces o foco e o foco, é dicir, f menor que s menor que 2f, a imaxe que se forma é real, invertida e de maior tamaño que o obxecto, sendo a distancia da imaxe á lente S' superior a dúas veces a distancia focal imaxe f', é dicir, S' maior que 2f'. Para un obxecto situado xusto no foco, é dicir, S igual a f, como vemos non se forma imaxe xa que os raios non se cortan ou fano no infinito. O obxecto situado entre o foco e a lente, a unha distancia menor que a distancia focal, é dicir, S menor que f, a imaxe que se forma é virtual, dereita, é dicir, non invertida, e de maior tamaño que o obxecto. Este é o caso da lupa. Unha imaxe virtual fórmase cando os raios non se cortan en ningún lugar ao outro lado da lente, senón que a forman as prolongacións dos raios antes da lente, e polo tanto non podemos recollelos sobre unha pantalla situada ao outro lado da lente para obter a imaxe dese punto. Agora falaremos de lentes diverxentes. Independentemente de onde se atope situado o obxecto, nas lentes diverxentes a imaxe é sempre virtual, dereita e menor que o obxecto. E a modo de resumen, móstranse na seguinte imaxe os seis diagramas de raios correspondentes aos seis casos explicados. E xa por último falaremos do procedemento experimental que debedes levar a cabo no laboratorio. Mediante esta práctica trataremos de empregar unha lente para formar unha imaxe a partir dun obxecto calquera. Para iso realizaremos unha montaxe como a que podedes ver neste esquema, onde A é o foco luminoso, B é unha lente converxente situada de tal xeito que os raios que saen do foco luminoso A saian paralelos a través de B, C é o obxecto orixe. D é a lente converxente problema e E é a pantalla onde se formará a imaxe, que será real invertida. A lente empregada será converxente para obter unha imaxe real que se proxecte na pantalla, posto que as lentes diverxentes só forman imaxes virtuais que non se proxectan ao outro lado da lente. Neste outro esquema apréciase a montaxe experimental incluíndo a posición dos raios de luz emitidos polo foco luminoso. Todos os obxectos deben estar aliñados co plano de simetría das lentes e a pantalla, e situándose perpendiculares á liña central de unión dos mesmos, é dicir, ao eixe óptico. En primeiro lugar, precisamos situar un foco luminoso, como unha lanterna ou un dispositivo láser como o que teño nas mans, ou unha aplicación ou a lanterna do móvil. Unha vez colocado o foco luminoso, é necesario lograr que os raios sigan camiños paralelos, o que se obtén intercalando unha lente converxente como esta a unha distancia dela igual á súa distancia focal, f, previamente coñecida. Logo, colocaremos un obxecto o menos groso posible, para que a imaxe se proxecte no plano, xa que se o obxecto orixe é groso, as imaxes na pantalla formaríanse en planos distintos, e non todos no mesmo plano da pantalla. Pode servir pois este mismo figura ou un negativo. Posteriormente situarase a lente converxente problema, da que queremos coñecer a súa distancia focal. E finalmente, alén da lente, colocaremos unha pantalla onde se proxectará a imaxe. As lentes empregadas deben estar limpas e sen marcas de pegadas, para evitar empeorar a calidade da imaxe obtida. Apoiarémolas sobre bastidores nun banco óptico ou outro tipo de soportes para que non se movan. Mantendo a situación do obxecto na súa posición de orixe e variando a posición das lente problema e a pantalla, podemos observar as posibilidades de formación de imaxes, a súa realidade, o seu tamaño relativo respecto ao obxecto, a súa realidade ou virtualidade, etc., que é a base da práctica. Polo tanto, mediremos coa axuda dunha regra ou un metro a distancia S entre o obxecto e a segunda lente e a distancia S' entre a segunda lente e a pantalla, e calcularemos a súa inversa. Medindo S e S' podemos obter X, X e X', con só facer a seguinte operación. É dicir, precisamos coñecer a distancia focal con anterioridade para poder coñecer a distancia x e x'. A distancia focal normalmente vén especificada na montura da lente. Por exemplo, f igual a máis 50, que quere dicir que se trata dunha lente converxente con distancia focal de 50 milímetros. Unha vez tabulados os datos obtidos experimentalmente, podemos obter a distancia focal de dúas maneiras, analítica ou gráficamente. No método analítico faremos uso destas ecuacións. En primeiro lugar, temos que dicir que sabemos que cando se forma unha imaxe dun obxecto nunha pantalla a través dunha lente, a suma das imaxes da distancia obxecto S e da distancia imaxe S' é unha cantidade constante característica da lente e que se chama distancia focal, F. É dicir, 1 partido de S é máis 1 partido de S' é igual a 1 partido de F. Cos datos da táboa anterior podemos determinar o valor da inversa das distancias 1S e 1S', cuxa suma será a inversa da distancia focal F. E despexando F da súa inversa, comprobamos que a distancia focal obtido analíticamente debería coincidir co valor que indica a montura da lente. Tamén é posible averiguar a distancia focal da lente unha vez determinadas a altura do obxecto I e a altura da imaxe que se forma na pantalla Y, I'. E logo, empregando as distancias X e X', É utilizar a ecuación de aumento para despexar f. F partido de x igual a x partido de f é igual a y partido de y. Ou tamén y partido de y igual a s partido de s. Nunha táboa recolleríase unha comparación entre o tamaño da imaxe I medido cunha regra e o tamaño de I calculado, unha vez coñecida f, a distancia focal. Os valores obtidas experimentalmente non deberían diferir moito dos calculados teóricamente. Hai que ter en conta as dificultades de medición das imaxes e o grado de precisión dos aparellos de medida empregados. En segundo lugar, falaremos do método gráfico. Tamén se pode representar nunha mesma gráfica os datos experimentais recollidos na táboa anterior. En concreto, representarase un partido de S' en ordeadas fronte a un partido de S en abscisas, e logo calcularase a ordeada na orixe da recta de regresión obtida, que obedece á seguinte ecuación: un partido de S' é igual á pendente por un partido de S máis un partido de F, de onde se pode obter o valor da distancia focal f e comprobar que coincide co valor da montura da lente problema. E isto foi todo. Podedes informarvos en internet destas e doutras cuestións relativas ás lentes converxentes e diverxentes. E se queredes coñecer algunhas aplicacións prácticas das lentes, invítovos a un novo vídeo onde falaremos de catro delas. Grazas pola vosa atención e agardo que o vídeo fose do voso interese.